infamia da xustiza patriarcal en todo o Estado español, en a Galiza, máis de 25 da infamia que a xustiza española acaba contra o feminismo. Creo que concordamos todas en que a violencia é xa insoportável. Se o que lle fixeron que é violencia para o sistema patriarcal, que é xustiza, non hai feminismo. E por iso, en todo o país, en todo o Estado e compañeros de outras partes tamén do mundo apoian hoxe estas movilizacións. En Ourense, ademais, vamos ir en manifestación hasta a Praza Maior, porque xa está ben da violencia que vimos sufrindo, xa está ben de aturar aos medios de comunicación políticos que amparan todo isto, xa está ben de pactos de Estado de mentira, ningunha só das agresións machistas que sufrimos. Saímos tamén para apoiar a esta compañeira. Saímos tamén para apoiar a estas outras, as violadas e as agredidas, e seguiremos sendo violadas e agredidas mentres esta sexa xustiza que din que nos vai amparar, mentres estas sexan as sentencias que esta xustiza machista a cara ás mulleres cando denunciamos. Como queren que denunciemos se despois violación a un acoso a 5 tipos acosou a compañeira? ¡É violación! ¡No é agresión! ¡É violación! ¡No é agresión! ¡É violación! ¡É violación! ¡No é agresión! ¡No é agresión! ¡É violación! ¡Impunemente! ¡Violándonos y agrediéndonos! Somos moito máis fortes do que agredan a unha só compañeira máis. E por cada agresión que suframos, ese xuiz que hoxe pide está tamén na nosa lista. Recibirá tamén a resposta do feminismo. Porque hoxe se confirma que non só violaron esta compañeira, que violan os nosos dereitos como mulente, e que hoxe as agredidas somos todos e todas, e por iso respostamos todos. Vamos en manifestación, paremos as rúas desta cidade, basta xa da agresión.